Saudos, ¿cómo están? Ainda que estamos en plenas festas do Apóstolo, a rivalidade política no Pazo de Raxoi non decae. Desta vez o motivo non é outro que a sentenza que desestima o recurso presentado polo PSOE en contra dos dous primeiros contratos de postos de libre designación realizados polo PP. Ainda que foron os socialistas os que desvelaron este fallo pasado venres, hoxe o alcalde quixo incidir no asunto. E que, para Ángel Currás, a sentenza demostra que as acusacións do PSOE non tiñan fundamento. Ainda que xa o adiantara Xosé Sánchez Bugallo pasado venres, foi o propio alcalde o que quixo incidir hoxe na noticia. O xuíz desestimou un dos recursos presentados polo PSOE en contra das contratacións feitas polo PP cando chegou o goberno local. Esta sentenza refírese en concreto aos nomeamentos do director da área de urbanismo e da xefa do servizo de licenzas. No fallo, o xuíz afirma que non houbo modificación algunha do cadro de persoal, xa que estas prazas xa existían e estaban orzamentadas polo anterior executivo. Ángel Currás lembrou que en ningún caso se pode falar da creación encuberta de dúas novas prazas, polo que se demostra que as acusacións dos socialistas carecían de fundamento. Pois creo que esta sentencia é a primeira, contundente y deja bien a las claras que las acusaciones del señor Bugallo y del grupo municipal del PSOE carecen de todo fundamento, son inconsistentes y desde luego lo que deja también muy claro es que son falaces los argumentos del señor Bugallo. Esta sentencia pone en evidencia al que acusa reiteradamente sin ningún tipo de base y con argumentaciones falaces. Ángel Currás amosouse moi crítico ca actitude de Sánchez Bugallo, xa que di tivo unha dobre vara de medir. Neste senso, lembra o alcalde, as prazas dos funcionarios cesados son indefinidas, mentres que as contratacións realizadas polo PP son temporais. Sobre que función se están a realizar agora os traballadores cesados, o rexedor confirmou que están a realizar proxectos para o Departamento de Medio Rural. Pois o voceiro do PSOE non tardou en contestarlle o alcalde. Xosé Sánchez Bugallo insistiu no seu desacordo co xuiz, pero tamén en que o máis probable é que os socialistas non recurran á sentenza. Non o farán, dixo, polo alto custo económico que iso suporía e tamén porque a resolución podería tardar uns 2 anos. Ademais, Sánchez Bugallo negou que os funcionarios sustituídos estén traballando no Departamento de Medio Rural. Non me consta que este asignado ningún deles. O xefe de servicio de planeamento que eu saiba está na oficina do PAN, non me consta que este asignado medio rural, a xefa do servicio de licencias está en tráfico, aí sí me consta que non está en medio rural, porque está en tráfico, e a única que, por certo, está facendo algunha función, e a que era directora de área está moi ben situada en San Lázaro, pero non onde está medio rural, que no campo de fútbol, sino de momento está no Cercia. E todo isto na véspera da inauguración do Museo das Peregrinacións e de Santiago. A iso referiuse hoxe o alcalde, que recoñeceu que a rehabilitación do antigo Banco de España non lle acaba de convencer, male a levar a asinatura dun gran arquitecto como Manuel Gallego Jorreto. Evidentemente non ten proxecto museográfico. Denunciei no fai bastante tempo, cando estábamos na oposición. Segundo, porque o teño que decir claramente, é dicir, a mí non me gusta que un museo o pé da catedral teña a cuberta de zinc, por poñer un exemplo. Polo demais, eu creo que se fixe unha rehabilitación á altura dun arquitecto como Gallego Jorreto. E Ángel Currás tamén se referiu a outra das noticias da xornada, o anuncio de Ryanair de que vai suprimir voos por mor da suba das taxas aeroportuarias. A medida afectaralle principalmente as conexións que a aerolínea irlandesa ten en Madrid e en Barcelona. Por iso, o alcalde pon o acento en que Santiago non será o máis perxudicado. Na reunión que eu tuve con Ryanair, breve, en Madrid, pois sí, efectivamente, se advertía que o aumento das taxas aeroportuarias e o incremento do custo do petróleo, pois evidentemente lle supoñía lógicamente unha merma, non? Pero isto non afecta a Santiago exclusivamente, afecta especialmente a Barcelona e a Madrid. Eu sinto, lógicamente, eu sinto que se reduzcan vos, pero a situación é a que é. Relacionado co turismo, a Fundación Ruta Xacobea do Mar de Arousa e Ulla asinaba hoxe cada ano seu convenio
con varias asociacións empresariais de Compostela para potenciar o camiño marítimo a Santiago. Esta ruta, como saben, é a que percorreron os restos do apóstolo cando foron trasladados nunha barca de pedra dende Xerusalén ata Iria Flavia. Ofrecerlles aos turistas e peregrinos que chegan a Santiago un atractivo máis, a ruta de traslación do apóstolo. É o objetivo dos convenios asinados hoxe pola Fundación Ruta Xacobea do Mar de Arousa e Ulla, que a Cámara de Comercio, Hostelería Compostela e Santiago Centro. Estas entidades tratarán de animar os turistas a sair da capital galega para coñecer o atractivo dunhas vilas históricamente vinculadas a Compostela. Ofrecer en Santiago de Compostela un atractivo máis para o visitante e para o turista. Creemos que o ámbito natural de oferta turística e cultural de Santiago de Compostela non solamente é a cidade, sino que tradicionalmente lo ha sido aquellas tierras e comarcas que están máis pegadas a esta cidade, concretamente a localidade de Padrón. Entre Santiago de Compostela e Padrón e toda a Ría de Arousa ha existido sempre un vínculo moi forte. A ruta Xacobea do Mar de Arousa e Ulla discorre por 22 concellos das provincias de Pontevedra e A Coruña, os que atravesaron os restos do apóstolo cando foron trasladados dende Xerusalén a Compostela. Entre os seus atractivos figuran o Pedrón, o que, segundo a tradición, foi amarrada a barca apostólica e o único vía crucis marítimo fluvial do mundo. Para as entidades que asinaron os convenios, fomentar esta ruta Xacobea equivale a animar os turistas a que boten máis noites en Compostela. Falamos xa doutro convenio, este asinado no Pazo de San Xerome. A Universidade de Santiago e o Grupo Empresarial Aresa volven colaborar para convocar unha nova edición do Premio Aresa de Desenvolvemento Rural. Será xa a oitava. Por oitavo ano, a Universidade de Santiago e o Grupo Aresa convocan o Premio Desenvolvemento Rural, un certame que ten como principal obxectivo mellorar o día a día das persoas ou empresas que traballan no campo. Este ano introdúcese unha novidade, xa que a convocatoria está aberta a todas aquelas empresas galegas de nova creación que, precisamente, busquen a mellora do medio rural e que creen emprego. Os tempos marcan que necesitamos facer esa transferencia, necesitamos convertirlo en máis de en riqueza para a comunidade rural, e para iso pois a proposta de apoiar unha nova empresa. E máis, as empresas que se presente, gañen ou non o premio, poderán recibir apoio e asesoramento do Grupo Aresa, tendo a posibilidade de conseguir financiamento para os seus proxectos. O prazo de presentación de candidaturas permanecerá aberto ata o día 19 de outubro. O premio conta cunha dotación económica de 10.000 euros. Como non hai dous en tres, o secretario xeral de Cultura, Anxo Lorenzo, asinaba hoxe un convenio ca Fundación Antonio Fraguas para poñer en valor o legado de Domingos de Andrade. O acordo coincide co 300 aniversario da morte do arquitecto, que se celebrará en novembro. O convenio foi asinado no Museo do Pobo Galego, edificio reformado por Domingos de Andrade. O seu abeiro, a Consellería de Cultura, apoiará a edición do catálogo da exposición ca que se vai conmemorar o terceiro centenario do pasamento do arquitecto, así como tamén o primeiro centenario da declaración de San Domingos de Bonaval como monumento histórico artístico. Despois da asinatura, o secretario xeral de Cultura, Anxo Lorenzo, fixo un percorrido polo convento, no que estivo acompañado polo presidente do padroado da Fundación Antonio Fraguas, Justo Beramendi, e tamén polo comisario da exposición conmemorativa, Manuel Vilar. No percorrido salientaron a tripla escaleira construída por Andrade e que consegue un efecto visual único. En Hospital Clínico xe facían balance da actividade desenvolvida no primeiro semestre do ano. Os datos non poderían ser máis positivos, porque entre xaneiro e xuño conseguiuse reducir o tempo de espera para a primeira consulta e tamén para intervencións cirúrxicas con respecto ao mesmo período do ano anterior. Esas melloras responden, digno Chus, a unha mellor organización interna e a priorización dos pacientes. Organización e priorización cos mesmos recursos é, segundo responsables da área sanitaria de Santiago, a clave dos bons resultados acadados no primeiro semestre do ano. Un dos máis importantes ten que ver que a primeira consulta, que conseguiu a lista de espera máis baixa dende o ano 2005. A 30 de xuño, a media de agarda estaba nos 31 días, 15 menos que un ano antes. Un esforzo continuado e de máis número de consultas que o ano pasado. Isto nos permite acadar un nivel de demora media
menor en 15 días con respecto ao ano pasado, situándose a demora global en torno aos 30 días. Así as cousas, a día de hoxe esperan por unha primeira consulta 7.000 pacientes menos que hai un ano. A evolución tamén é positiva nos centros de saúde, en boa medida grazas á receita electrónica. Porcentualmente supón unha minoración dun 21,7% de citas administrativas no primeiro semestre de 2012. Así, os profesionais poden adicar o seu tempo a atender os pacientes en actividades clínicas onde os necesitan. En canto á hospitalización, no primeiro semestre do ano houbo algo máis de 19.000 ingresos no complexo hospitalario de Santiago, 200 máis que no mesmo período de 2011. Este aumento responde a que a estadía media dos pacientes reduciuse ata os 8 días e tamén a que mellorou o rendemento cirúrxico. De feito, hai menos doentes esperando a ser operados que hai un ano. Este ano son 550 pacientes menos que están esperando con respecto ao ano pasado e, ademais, os pacientes que temos esperando esperan menos. De media, esperan uns 6 días menos co ano pasado. No primeiro semestre do ano realizáronse máis de 8.000 operacións no CHUS, 600 máis que no mesmo período de 2011. A media de espera é de 65 días, a máis baixa dos complexos hospitalarios galegos. No caso dos pacientes de prioridade 1, os máis graves, o tempo de agarda é de 16,7 días, 2 días e medio menos que hai un ano. Tempo xa para repasar a nosa axenda cultural con algunhas recomendacións para o seu tempo de lecer. E da man de Meteo Galicia, coñecemos de seguido as previsións do tempo pros vindeiros días. Pedras de Santiago ofrécelle a información do tempo. Mañá teremos ceos pouco anubrados e ventos do nordés frouxos con intervalos moderados no litoral norte. As temperaturas non cambiarán, con máximas que poderían superar os 36 graos no interior de Ourense. No mércores un centro de baixas presións traeranos certa inestabilidade. Así, os ceos iránse anubrando a medida que avance o día e mesmo podería caer algún chubasco illado no interior. As temperaturas sufrirán descensos puntuais e os ventos soprarán frouxos de dirección variable. Para os xoves agárdanse ceos con intervalos anubrados en xeral e ventos frouxos de dirección variable. As temperaturas mínimas non cambiarán, pero as máximas descenderán de xeito moderado. Mañá en Santiago teremos ceos pouco anubrados e ventos do nordés, frouxos pola mañá e moderados pola tarde. As temperaturas manteránse sen cambios. Os ceos estarán pouco anubrados no mércores e as temperaturas manteránse sen cambios. O vento será frouxo e variable durante toda a xornada. No xoves, os ceos alternarán nubes e claros con algún chubasco treboento máis probable pola tarde. O vento soprará frouxo de dirección variable e as temperaturas irán en moderado descenso. Pedras de Santiago ofreceulle a información do tempo.
Ca información do tempo, rematan as novas unhas felicitacións de cumpreanos e regresamos co pregunto de hoxe, conversamos co concelleiro de festas, con Francisco Noia, non se movan.